máis de 15 séculos. Por iso, nun día como a hoxe queremos renderlle a súa merecida homenaxe. Veremos todos xuntos. Viva a Santa Palleta. Na actualidade, hai moita xente de boca da Santa, que santifica con pasarruas, alboradas, foliadas e diferentes tableros. A Palleta, a nosa Santa, hai que cuidarla ben, respetarla en condición, porque ela depende en boa medida da calidad.